O vindeiro domingo terá lugar o Día da Pascua, día no que os padriños e madriñas agasallan os seus afillados con diferentes doces. Os máis típicos son os ovos e os roscóns, e as panaderías xa están preparadas con numerosas ofertas ao gusto de todos os nenos e nenas. Ya tenemos todos los huevos preparados, tenemos las roscas y estamos en proceso ya con las mizas más enfocadas para el jueves y el viernes santo. O favorito dos nenos e nenas é o ovo de Pascua. Os seus prezos varían segundo os tamaños. Bueno, lo que más gusta es el chocolate con leche para los niños, también tenemos chocolate blanco y después tenemos desde huevos desde 4,75 a 39, variedad para los padrinos que quieran gastar lo que quieran, y balones de fútbol también en chocolate con leche o chocolate blanco. Ademais dos ovos tradicionais e os balóns de fútbol, estes doces poden conseguirse de diferentes formas e con numerosos agasallos. Bueno, cada año los peluches se enfocan en las novedades, en lo que le va gustando a los niños, los dibujos de televisión, y las casitas las enfocamos un poquito en eso, le ponemos el muñequito de Frozen, de Mickey Minnie, desde los clásicos hasta los más novedosos. Outro doce protagonista destas datas é a rosca. As panaderías xa teñen case todas as reservas esgotadas para este produto que acaba degustando toda a familia. El roscón es lo más típico de aquí, entonces ahora ya se enfoca un poco más en la familia, entonces los padrinos llevan, no solo llevan para el ahijado, sino para la familia que vive con el ahijado, entonces hay roscones de un kilo, de un kilo y medio, de 2 kilos, la verdad que llevan mucho. A gran ilusión coa que se vive o día da Pascua na nosa contorna fai que as pastelerías e as panaderías poidan vender nestas datas ao redor de 500 ovos e roscas. Somos cuatro tiendas, pero solo en una tienda podemos llegar a vender 500 roscones. Y huevos, no los he contado, pero en todos los tamaños, por ahí también. As pastelerías e panaderías aínda teñen ovos e roscas á venda, pero a demanda aumentará ao longo desta semana. Os padriños e madriñas que queiran escoller o agasallo perfecto para o seu afillado ou afillada, este é o momento idóneo para ir a mercalo.